hubiera visto. Autosuficiencia enerxética. Chegou o recibo da luz, amigos. Eu estes que din que non o entenden, fama moita gracia. Que hai que entender? 85 euros, por favor, carallo se entende. Eu prefería non entender. Que non hai dereito, home, que non hai dereito, que che chupan a sangre, coño. Pero, sabedes o que vos digo? Non van ver un peso máis de papá, nunca. Xa. E logo que vas facer? Sabes o que vou facer, Lino? Vou producir a miña propia enerxía. Aiches, vou ser autosuficiente en materia enerxética. Como dis, payasos. Está aquí todo pensado, home, mira para aquí. O primeiro que vou facer é chantar placas solares por toda a casa. Despois fago un muiño de vento, poño ali na horta e ala, veña, eólicos. E por último, unha mini central eléctrica, con auga. Poño auga da recollida, máis a do alcantarillado. Ala, mini central eléctrica. Moncho, pensa ben, iso que dixe é un atraso. Iso é como volver ao século XIX, Moncho, a época dos celtas e dos homes das tabernas, entende? Por favor, Moncho, cal é o seguinte paso? Sacar auga do pozo, facer os teus propios zocos e ir ao buiño moer para facer pan? Un atraso. Home, que vas vestir? Con sacos, vas ir a cazar a tua comida e vas comer toxos e ortigas? Un atraso. Vas a comer gatos? Un atraso. Non, que ten de malo comer gato, Elin. Sabes, para gusto os colores, entendes? Mira, Moncho, digo-che unha cousa. Ti non podes ir en contra da compañía eléctrica, entendes? E por que non? Por que digas ti, payaso? Que non, tens que ir coa compañía eléctrica, pois son xente seria e formada, entendes? Eu levo 30 anos traballando con eles e digo-che unha cousa. Cuidado, chapó, son xente que nunca che falla. Ala, carallo. Mira por onde lle dou agora a Puscas, por defender as compañías eléctricas. Por favor, el que está en contra de pagar, por favor, se levan 3 xeracións sen pagar a contribución. Pero ti estás seguro, Monchiño? Non o vexo nada claro. Non ten perda, muller. Imos a forrar unha millonada producindo nós a nosa propia enerxía. Eu creo que é mellor pagar como todo o mundo e xa está, Que dixo, home? Mira, teño todo controlado. Ti non te preocupes, E de onde imos sacar toda esa enerxía? De onde vai ser, Kevin? Do sol. O sol, a auga, o vento. Vaya tontería, como vas a sacar enerxía do sol, do vento e da auga? Cola a boca, payaso. A ver, e logo ti de onde crees que sae a electricidade, Pero onde vais a ir, papá? De onde sae? Da chave? Que chave? De que chave vai ser? Da chave da luz. Era eléctrica e aparece a luz. Moncho, ti non te metes en líos, que che gusta moito meterte en líos, home. Voulle demostrar a Elvira que se equivoca. Con esta lupa podo quentar esta tubería. Así que con unha lupa máis grande temos auga quente para todo o ano, amigos. Eso non é todo, Mirade que muiño de vento conseguín. Mirade. Póñolle unha estufa detrás e ala, xa temos calor, amigos. Custe desta enerxía, 0 zapatero. Resultados, todos espectaculares. Matarte era pouco, Na miña vida pasei tanto frío como hoxe. Por riba mira as luces. Mira. Que ten as luces? Non che gustan? Pero, por favor, mira, se fa un efecto como de luces de discoteca. Mira, podemos bailar todo. Oh, te bonamari. Eu sabía que isto ia ser un desastre. Pago o recibo, Moncho, pago o recibo. Eso nunca, Elvira, nunca. Tamén quen contaba que no inverno fose a haber moitos días sen sol. Non se me ocorreu. Pero, eso sí, eu non me boto atrás. Tranquilos, xa teño a solución para o do frío. Vale? Xa está a luz outra vez. Sí, home, é que o muiño ás veces falla. Quen contaba que non ia facer vento sempre? Que cousas, E levamos semanas sen poder ducharnos porque non hai auga quente. De verdad? Pois non me deran nin conta que non tiñamos auga quente. Claro, é que eu duchome máis ou menos o mesmo. Mais ben pouco. Bueno, a ver, tranquilos, vamos ir pouco a pouco. O primeiro é amañalo do frío. E con isto, asunto resolto, amigos. Moncho, déixate de parvada, sácame iso dai, por favor. Non, muller, que é todo leña natural, é todo moi san. Mira, roubei o bidón nunha obra e despois fui por aí collendo leña que había ciscada. Unha maravilla, home, unha maravilla, xa veredes. Imos acabar co frío para sempre, vale? Veña, vou prender. Ajá, custe 0 e resultados... Non, se frío deixamos de pasar.
Caralla que a miña idea tiña certas molestias. Ves, cariño, agora xa non vai frío, Por non falar do ben que lle queda o fume ao local. Dalle un ambientiño. Paga eso, Moncho, paga eso. Non podo, carallo, non podo. Veña, daqui a capaz. Ímonos de aquí que imos morrer afogados. Veña, vamos. Pois eu estou bastante ben, Pero que estiveches ben na tua vida, pan, que se va a morrer. Había tanto fume que tivemos que dormir 3 días na leira. E mira a maldita gracia lle fixo, claro. Pero tranquilos que eu teño unha idea, Non hai vento, non hai sol. Pasa nada, teño eu a solución. Veña, Kevin, veña, vamos, Ezequiel, vamos! Ai, pero papá, é que levo 3 horas, Que falta fan, que si, agora xa podo falar polo teléfono. Mira, enganchei o móvil, a bicicleta e ala, a vivir. E non baixe no ritmo que perdo cobertura, vale? Buscas? Que? Hola, escoítame ben? Algo lonxe, normal porque Kevin non se me esforza nada. Veña, nene, veña, non sexas preguiceiro, home, vamos, que despois douche 4 bolliscaos. Veña, vamos. Buscas, sí, na rede, Dios, que teima che entrou con que a compañía eléctrica está ao noso favor. Dios, que pesado, macho, vai tomar polo saco, home, vai romper a cabeza a un santo, ala. Que faz? Sí, outro pouco, mas conseguimos máis enerxía, porque agora botan a Liga das Cidades na televisión, Xoga Berta Miráns co Boiro. Como está o Boiro de Gelucho é un espectáculo da banda, que tipo, Coa enerxía dunha bicicleta estética, conseguimos falar uns minutiños por teléfono. Ese era o camiño. Veña, Kevin, veña, dalle, vamos, Ezequiel, imos indo, imos vendo. Pero que levo toda a tarde, papá. Bueno, falta fai que temos que xerar enerxía para ver luar. Veña, ti dalle, vamos. Ti, Álvaro Pino, mira para aquí o que nos chegou, unha multa. A multa de que? De que? De que vai ser? De estar xerando a nosa propia enerxía e non pagar o recibo da luz. Ti é malas túas ideas. Iso ten que ser un erro, Elvira. Un erro de 500 euros. Mira para aquí o erro. Pero non pode ser. Ai, non pode ser, non. Pasando fríos como esquimós aquí. Sin luz, cortando luz continuamente, sin auga quente. E ainda por riba saírnos máis caro que se pagáramos a luz. Veña, arranca diante miña, ímonos dar de alta na luz e apagar a multa e acabouse esta locura. Veña. Eu que fago? Sigo! Desta vez gañaron eles. En fin, que íamos facer? Pero Puscas ensinoume o camiño correcto. A compañía nunca che falla, que son moi formales e moi serios, que ti non tes queixa ninguna. Tan payasas. Pois a mí saiume por un ollo da cara, macho. Porque farás o que non hai que facer. Sabes? Hai que fazer o correcto, que se fixo toda a vida. Pagar. Eu levo 30 anos con el e un pajeiro. Como que non? Non, ti pagarás porque queres, porque eres un romántico, un legalista, sabes? Pero eu non gastei un peso en corriente. Enganchei o poste de aí atrás e punto. Como faz eso? Moncho, por Deus. É o que se fixo toda a vida, un clásico, faino todo o mundo. Engancha. Xa os romanos, desde que inventaron a electricidade, enganchaban. Ou non enganchaban? Puscas doume unha idea. Enganchar o cable da luz ao cajetín. E ala, agora luz gratis e a vivir, amigos. Que maravilla, que tan listo pode chegar a ser o ser humano. Que orgulloso estou de pertenecer a esta raza. E la vista. Amnesia. Onte, amigos, esta familia tan milagrosa que teño volveu ser o escenario dun suceso fora do normal. Atende que empeza o partido. Un Fenerbahce e Juventus non se ve todos os días, Gracias a Dios. E Kevin, marchou xa? Non, marchou. Diz que se quería tirar como no patín polas escaleiras abaixo. Pero se vai levar un golpe. Bueno, que terá que ver eso agora. Atende o xogo de banda dos turcos, que é unha maravilla al pinto ese. Aí vou, Atento, sí, vai! Ai, santo Cristo, destanatouse! Pois vai mirar, tía, deixádeme en paz, home, por favor. Kevin, meu rei! Estás ben? Hola, Ui, que caixa máis bonita, non?
Kevin, que che pasa? Moi ben, encantado, señora. De verdade que tengo unha casa preciosa, Non sei de quen me fala, quen é o Kevin ese. Pero bueno, tanto gusto, Que bonito, pero... Ai, e de tomar polo saco, deixademe ver o fútbol. Hombre, por favor, aquí no... Dios! Perdín o partido porque houbo que arrancar para o ambulatorio. Ataque de amnesia, dixo o médico. Non se acorda de nada o tipo, de nada, Non sabe quen son eu, non sabe quen é a nai e, sobre todo, non sabe nin quen é el. E ese detalle, amigos, pronto se empezou a revelar como unha gran oportunidade. Xa verás como o churrasco lle provoca un show mental e recupera a memoria do golpe. Pois a ver, porque eu estou ben preocupada, Kevin, a comer! Ui, perdade, de que estaba lavando as mans. Lavaste as mans antes de comer? Home, que estive limpiando no cuarto, pasando yo po e a mí Como? dixo... Limpiando o teu cuarto? Home, claro, así quedame un pouco de tempo para despois poder fregar a louza. Claro, mamá, ti faz a comida e eu frego a louza. Non, é o xusto, digo eu. Xusto aí foi cando empecé eu a darlle voltas a unha idea fabulosa. Pero non me tirei de cabeza ao río, non. Antes fun a someter ao xuizo dos expertos. Pensadeo ben, home. É como un regalo del cielo, por favor. Pero, Moncho, por favor, a amnesia é un trastorno moi grave. Cacalablino, deixa falar a Moncho, anda. Grazas, Puscas, grazas. Mira, a ver, Kevin non sabe como era antes. Entendes, Lino? O tipo se lle dijo que era moi limpo, vai e lávase. É como poder fabricar un fillo perfecto, macho. Eso é increíble. Bueno, onte dixenlle, nené, a ti sempre che encantou ser mecánico de Fórmula 1. E vai e cambia as rodas do coche. Que maravilla. Pois, mirade, aí vos ven. Que tal, chiquitín? Como Hola. estás? Bueno, ben, algo canso, que tiven que ir ao súper e levo ali unha hora, ainda teño que levar estas bolsas para casa. Bueno, pues nada, vai pola sombra e di a mamá que lo roubou, Vale, veña, chao. Kevin! Son Puscas, non se te acordas de min? Non, pero... Son a mitad de teu pai, home. Encantado, Como estás? Pois mira, hoxe é o teu día de sorte, machiño. E logo... Pois, deixeche aquí todos estes vasos para recoller, con que che gusta a ti recoller os vasos, Gústame recoller os vasos. Moitísimo! Vete para dentro. Todo o que ten Puscas de túzaro e ignorante tamén o ten de oportunista. Que tan rápido lle anda a cabeza para o que lle convén. É que eu creo que nos estamos aproveitando de Kevin, Moncho. Claro, muller, mírate que lista. É que aquí é perfecto. Que non vai funcionar, home, non vai funcionar. Ti non te das conta que Kevin é moi vago do noso señor. E a vagancia pode a amnesia. Entendes? Destas horas seguro que xa encontrou a máquina esa de matar marcianitos. Está aí, dalle. Boas. Xa cortei toda a erva e tamén che cortei a leña, E recollín o galiñeiro. Bueno, non é por meterme onde non me mandan, pero é que tiñades a leira feita un auténtico desastre, Xa hai temporadas, tal. Mira, sabes que podías facer mañá? Que? Un burato así ben grande e profundo para ver se nos colle unha piscina. Que che parece? Va, unha piscina. Pois... Sí, seguramente que che colla. E eso xa o calculo, pero... Bueno, vou ir a darme unha ducha, que estou... Vaise dar unha ducha sin que lle mande ninguén. É unha piscina, como vas meter unha piscina na leira? Unha piscina porque non colle un campo de fútbol ou un pabellón de polideportivo, que senón ti pide, mira, pide, Temos a construcción gratis, de clocló. As obras da piscina xa empezaron. E ainda por riba, o tipo pon a mesa, lava a roupa, limpa o faiado. Unha maravilla. Claro, como comprenderedes, non me puiden resistir a dar un paso adiante. Don Anselmo, queríalle facer unha preguntiña. Xa che digo agora que non. Non é unha petición, home, tranquilo, é unha oferta. Mire, vostede canto lle pagaría a alguén por facerlle a pedicura á súa nai? Pancho, non te burles de mí. Sabes perfectamente que non hai ninguén na comarca que quera chegarse aos pés de mamá. Non o terei intentado eu. Quieto aí, que eu sei de alguén que estaría encantado. Seguro? Por un módico prezo, claro. Moncho, dille que está contratado. Amigo, salvasme a vida. Déboche un.
Así que a min gustábame andarlle nos pés. Moitísimo, moitísimo. Tirábaste a eles. Pasabas horas e días fozando nas miñas durezas. E despois seguías subindo para arriba ata chegar aos xeonllos e facíasme masaxes e non che deixaba máis porque se non chegabas á membrana. Veña, Tunante, imos co chollo, xa verás, ímolo pasar de maravilla. Dalle foza nas miñas durezas. Sei que a dona Hortensia quedou encantada co servizo. Vou alugar a Kevin como traballador temporal por todo o Lameiro. Oh, carallo, sí, home, sí. Xa non é ter un fillo perfecto. É que me vou forrar, vanme chuvar os cartos polas orellas, Sí, porque xa lle dixen a Kevin que o importante é ser desprendido, A él non lle interesan os cartos. Estoulle facendo un jersey porque ben o merece, meu neniño. Non lle faga nada, Elvira. Deixo estar indo a basmalear, deixo estar que está ben así. Hola, Hola. isto é meu. Sí, é teu, nene, é teu. E para que serve? Eso serve para, mira, poste en riba del e podes te tirar así polas costas abaixo a lo loco. Vale, pois vou no probar, vale. Vale. Veña. Ten cuidado non levar un golpe, Ai, que tan riquiño se volveu. Sí. O riquiño é pouco, carallo. O tipo ten unha man para os cubalibres de ron que non é normal, Ei, aí vou, Atentos! Mirade, vai! Volveus a tirar polas escaleiras. Claro, non se acordaba do golpe que levou da outra vez. Seguro que agora ainda ten máis amnesia que antes. Hola! Vaya hostia, que me levei, vístelo! Bueno, marcho para o botellón, Pero como para o botellón a ti non che gusta o botellón, meu rei. Sí, claro, non me gusta o botellón. Non che gusta a ti. ¿Qué? Saiu tan escopetado co quad que non viu o burato que cavara na leira para facer a piscina. Resultado, outra vez de cabeza só ao ambulatorio. Ten 4 costelas rotas, pero iso non é o peor. O peor é que dixo o médico que a amnesia voou. De amnesia nada, amigos. Así que Kevin volveselo de sempre. Unha desgraza. Unha vez máis. Mais que amigos. Que me dis, Alvarito? Festa de escuma con DJ e hormigoneira de cubatas no Club Financiero. Fabuloso, conta comigo. Antes teño que solucionar un problema. Non é que quedara con mamá para xogar en casa o subastado. Tranquilo, xa o arranxo eu. Veña, vémonos ali. Chao, chao. Don Anselmo, hoxe toca jarana, festa. Seguro que vai pasar ao grande. Oh, seguro que si, Moncho. E ti tamén, Pillabán. Como? Vaime levar con vostede á festa do Club Financeiro? Non, moito mellor. Vas ir a casa a xogar con mamá o subastado. Ídelo pa ser chupi canela. Xogar a baralla coa vella de Dona Hortensia. Un planazo. Hola, Dona Hortensia, que? Que fas ti aquí? Onde está Anselmito? Don Anselmo non puido vir ao que ten unha reunión no Club Financeiro de Santa Comba. Importantísima, E dixen eu, xa vou eu xogar con súa nai ao Chinchimori. Claro que si, o subastado. Vaya por Dios. Déixate de subastados e de chinchimonis e ponme unha copa de coñá. E bota outra para ti se queres. Vistes? Acaba de convidarme a unha copa de coñá. Manda carallo, A primeira vez na miña vida que nesa casa me convidan a algo. Oh, que tan bo está este coñá francés, Dona Hortensia? Ai, a min váleme para afogar as penas. Ai, Anselmito xa non quere pasar tempo conmigo. Claro, xa non é un neno. Agora prefire ir cos amiguillos por aí a perseguir as mozas. Así é todo, parece mentira como pasan os anos, Medran as criaturas, vanse da casa, claro, Pero non se preocupe, muller, non se preocupe que ainda imos pasar moi ben xogando ao subastado. Xa verá, Deixa, Moncho, deixa, marcha. Que xa
fixeches abondo vir facerlle compaña a esta bella que non lle interesa a ninguén. Quieta aí, non diga iso. Dona Hortensia, que está vostede na flor da vida, muller. Veña, non se machique que vai ver o que é un mestre do subastado, Mire pa aquí. Ai, que corazón tes, Monchiño. Pois veña, enche as copas a discreción, que o subastado pide por ya la mañana. Ai, que non vai a ir, veña. Que queredes? Doume tanta mágoa vela tan triste e desamparada. Ademais, o coñá francés ese sabe que nin diola. Como xoga, veña? Que maneira de xogar? Bueno, que dominio do subastado. Bueno, e conta aos tantos, todo sabe o que vai fora. Non se lle pasa unha. Ajá. Bueno, e o mellor de todo non foi eso. O mellor de todo foi que a tipa está tan contenta comigo que don Anselmo doume día libre para sair do traballo cando queira, cando ela chame, claro, evidentemente. Ajá. A ver, que pasa? Que non vos importa un carallo que vos conto eu ou que? Mira, Moncho, canto menos me implique nesta nova aventura túa, mellor, porque sei perfectamente como vai acabar a cousa coa bella. Ai, sí, é como vai acabar, pitonisa. Mal, como vai acabar? Mal, Moncho, mal, obsesionaste, Moncho. Hoxe con esto, hoxe con Dona Hortensia, mañá con outra cosa, sabedes con que? E despois levas un pau. Sabes por qué? Porque te obsesionas e non te saen as cosas como a ti pensas. A forza de escoitar tantas veces o discurso da nai, tantas, pero moitas, o rapaz xa sabe de memoria. Son como as ponxas. Pero a min tanto me ten, Eu estou moi a gusto facéndolle compañía a Dona Hortensia. Por non falar do que aprendo cas historias que me conta ela. Que vida tan intensa levou a tipa. Sí, aquí estou co generalísimo na inauguración do pantano da Choupana. Tamén facerlles un pantano a eses miserables en vez de asulagarnos a nós. Aí foi cando lle perdín a ilusión ao réximen e me botei ao comunismo. E fixo moi ben. Mira, e aquí estou co Che Guevara e con Fidel Castro en Sierra Maestra. Estes dous tamén me defraudaron. Porque era moito darlle ao puro, eso non pode ser bo pa cabeza. E o chinito este que é? Ho Chi Minh. José que? Ho Chi Minh. Tivemos un romance moi intenso no Vietnam. Pero defraudoume porque era un brando moi brando. Aquí está Pol Pot. Este sí que os tiña ben postos. Ai, que tal xenocida era o cabronazo. Cada un dá os seus hobbits. Non vos podo decir se o que me contaba era certo ou non, porque os tipos das historias e das fotos esas non os coñecía para nada. Pero tanto me ten, A mí encántame escoitala, que é o que importa. E dígos outra cousa. Compartimos os mesmos gustos eu máis ela. Manda carallo. Ajá, aquí a ten, Dona Hortensia. A miña Jenny 9000. Unha máquina para desbrozar implacable. Que tan maricallos sodes os desbrozadores. Para darlle caña ao monte non hai nada mellor que unha motoserra. Mira para aí. A Barracuda 360. Non hai nada mellor para deforestar unha carballeira en 5 minutos. Deforestada. É o mellor de todo. Ceas temáticas todas as noites. Onte mesmo, barbacoa estilo Texas. Miña nai del cielo, esta salsa barbacoa é un delirio, Dona Hortensia, un delirio. A receita deron mandalas o mesmo día que mataron a JFK. John Fitzgerald Kennedy. Non me diga que vostede tamén estivo involucrada naquela astromonía. Os da CIA precisaban un segundo tirador e como foron tan amables comigo, pois non lles podía dicir que non. Normal. Que tan cumplidoriña é. Mirado o panorama. Eu, feliz por non ter que ir traballar. A vella, feliz por ter alguén que lle faga compañía. E don Anselmo, encantado por ter vía libre para botarse de cabezas nos seus vicios. Que maravilla. Diredes vos, non lle pode ir mellor. Error. A cousa aínda podía ir a mellor. A verdade, rapaces, subinho soldo a Moncho porque estou moi contento con el. Pero vamos a ver, don Anselmo, vaille pagar máis por non ir traballar? Non, claro, normal que lle pague ben, porque o único traballo que Moncho fai con algo de ansia é o de non facer nada. Tío, ni se profesional. Ride. Pero a verdade é que Moncho está me dando un servicio impagable. Non sabe de la cantidad de traballo que me quitou de arriba mantendo entretida, mamá.
Agora, se me disculpades, vou collelo meiva. Macho a Sanjenjo, de picos pardos, con Alvarito. ¡Amor, muchachos! Oh, Anselmo. Sí, señor. Subiu o soldo un 10%, manda carallo. E para celebralo, nada mellor que unha cea, Hoxe toca a cea temática do marisco. É todo polo papo. Que tan boa idea tivo facéndome sacar a camisa e poñéndome este babeiro para non poñerme perdido, É que o marisco é moi traicioneiro. Chiringa a mínima. Unha copa de Alvariño, Moncho. Non fai falta, non. Eu vou seguir co coñac, a min o viño dame ardentía. Ai, o vendo coñac. Ai, Dios. Que tan trosmo son. Saca a camisa para non poñerme perdido e ao final mira como poño o pantalón. Ai, Monchiño, mira que mestros miña, Veña, quita o pantalón que lle vou pasar unha auga. Non fai falta que tampouco é para tanto. Mira, non é nada. Veña, Moncho, que hai confianza. Estas manchas, se non se quitan no momento, quedan para sempre. Se insiste... Seguro que estades pensando que fai Monchiño quitando os pantalóns. Cuidado ca vella que non é trigo limpo. Error, sabedes o que vos digo? A vella ten menos maldade da que vos credes, home. Aquí ten, dona Hortensia. Veña, Moncho, segue! Vamos ver que agochas debaixo dese calzón. Pero, dona Hortensia, déxame de pedra, que, por favor, muller. Non sexas estreito, Moncho, que ti e máis eu sabemos que o estás desexando desde hai moito tempo. Moncho, tómame! Pero se cadra, tiñades vos razón e eu estaba trabucado. E a vella era peor do que eu pensaba. Veña, non te resistas, ricurita, e alegra o día, mamá Hortensia. Dona Hortensia, tranquila, home, por favor, recapacite que as cousas non son así, Mamá, onde está o meu traxe de baño? O que fas aquí, o Selmito? Pero que é isto? Non é o que parece, don Anselmo? Mentira, sí que é. Selmito, fillo, Moncho intentou forzarme. O que? Moncho, en calzóns, en babeiro. Pero que tipo de pervertido este? Do peor, Anselmito, do peor. Era viste. A vella non só me acosou, senón que ainda por riba leveu as culpas, carallo. E agora o peor vai ser contarlle a verdade a don Anselmo. É que me crea. Xuro yo, don Anselmo, entre súa nai e máis eu non hai nada sexual. Francamente, Moncho, pouco me importa saber que tipo de perversións tiveches que inventar para manter entretida a mamá. A situación xa é bastante incómoda. Trata de levala cun pouco de dignidade. Eu tenho que perdoar, pero non lle entendo nin papa. Moncho, eu finxín sorprenderme. Ela finxiu ser unha víctima. Agora toca a ti finxir ser un acosador de vellas e portarte como faría calquer cabaleiro. Vale, era eso. Ben que a todo. A ver onde topo agora é un imbécil que manteña entretida a mamá para que me deixe a min en paz. Bueno, carallo, bueno. O que sobran en Lameiro son tipos amigos do coñadas, paparotas e de gañar diñeiro sen pagar pancada. E seguro que os hai con menos escrúpulos que a min. Hai que mirar, non máis? Sí, dona Hortensia. Xa, pero eu non sei xogar o subastado. Mire, se quere levo a play e botamos unha partida ao Pro Evolution. O coñá francés. Pois non sei se me gusta, pero mire, se lle bota gaseosa seguro que me sabe. Vale. Veña, perfecto, veña, vou para lá, Veña, hasta logo, chao, hasta ahora. Pois eu non sei por que din que dona Hortensia é puro veleno, a min caime guai.